Os galegos sempre tivemos moi clara a máxima que toca poñer en práctica con máis decisión que nunca, se queremos que os organismos autonómicos dean unha boa resposta á demanda dos cidadáns. Para conseguir este obxectivo non existe mellor camiño que o da aposta pola independencia das institucións, que vimos de facer na reforma do Consello Consultivo aprobada polo Parlamento galego. Grazas a ela, o Parlamento puido elexir unha parte dos conselleiros, a maioría deles, co que se garante o equilibrio institucional entre o poder legislativo e o poder executivo. Mas non se tratou dunha escolla a cegas. Coa nova lei que regula o Consello Consultivo tamén quixemos seguir garantindo a profesionalización deste órgano, promovendo os perfís relacionados co dereito público. Xuro cumprir as obrigas do meu cargo como conselleiro do Consello Consultivo de Galicia e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía. Obrigas do meu cargo como conselleiro do Consello Consultivo de Galicia e gardar e facer gardar a Constitución. Xuro cumprir as obrigas do meu cargo como conselleira do Consello Consultivo de Galicia e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía.